Which doll is the black doll? And which one is the white doll? That one. Which doll is the pretty doll? Which doll is the nice doll? Which doll is the bad doll? Which doll is the nice doll? And which doll is the bad doll? And why is that doll pretty? Because she's white and he has 2 eyes. Which doll is the ugly doll? Why is that doll ugly? Because he's black. Which doll looks most like you? Like me? Yeah, which one looks like you? And that one. Okay. That doll. Por que nos comportamos así? Acaso non son como a nós? Sería bo sentar e pensar como nos sentiríamos nós no seu lugar. A cor de pel ou os trazos físicos non poden condicionar as nosas amizades. A contío vemos na tele pelexas, insultos entre compañeros de clase, con rasgos diferentes. Por que isto? Escoitade e mirade. Este é Nelson Mandela, de orixe sudafricano, e a súa profesión foi avogado e político. Chegou a ser presidente de Sudáfrica. Realizou unha importante labor contra o réxime do partido. Foi o Premio Nobel da Paz en 1993.
desenvolveu a teoría da relatividade xeral e onde estuda o campo gravitatorio. Okay. You know karate? No. Good. Este é Jackie Chan, de origen chino, é autor, produtor e cómico. Reconocido mundialmente na práctica de artes marciais. Desde su llegada a Europa procedentes de la India en el siglo XV, los gitanos no han dejado de sufrir persecuciones y marginación. Los expertos aseguran que de poco sirven los programas sociales de integración sin que la batalla contra el racismo se libre en un frente poderoso, el de los medios de comunicación. Rosario Flores, gitana, cantante ganadora de prestigiosos premios da música nacionais e internacionais. Un trozo de comida que le han tirado a Dani Alves cuando iba a lanzar el córner y se lo ha comido. De un trozo de plátano. Plátano creo que era así. ¿Y se lo ha comido? Claro. Sí, señor. Qué grande. Hay que decir, enorme Alves, estúpido si lo ha hecho con alguna intención racista el que lo ha lanzado. Samuel Eto'o, camerunés, futbolista, considerado un dos mellores xogadores de varias temporadas e un dos máximos goleadores da historia da Liga. Alto, bajo, feo, guapo, negro, blanco, ¿qué más da? Dentro de 100 años todos calvos bajo tierra, va. ¿No has probado nunca conocer a un extranjero? Fíjate en los niños, ellos saben de qué va este juego. Y es que la raza humana es un crisol, y el que no pueda ver belleza en esto no merece ver el sol. Paso el relevo al compañero para este mundo nuevo, el del triunfo del amor contra el miedo. Cuando la bestia... Que sería de nós sin esa xente? O que aprendemos deles? Ya que nos queda, sei que a diversidade son todo vantaxe. Ilegal cuando la ley de extranjería te atrapa sin motivo y la hipocresía tapa sus ojos y sus oídos, racismo, imaginación, cuando solo ven la piel y se olvidan de mirar al corazón. Un novo estudo sociolóxico da Universidade de Colegas en Acción establece unha lista de accións orientadas á mellora da calidade de vida. Perder o medo a algunhas persoas, deixar de desconfiar noutra, e saberse poñer na pel dos demais. Son algúns dos beneficios que vostede gozará se aplica esta novidosa técnica. Algunhas das recomendacións son: conectamos en directo. Pon un amigo marroquí na tua vida. Será a tua vida de cor. Rematar os problemas de estética. Esta verás favorecida por a gran variedade de cores que irán a xo sí ou sí o seu cor de pele. 100% recomendable! Aprende a bailar, a cantar ou a pintar a mona na luz. Axudará-nos a esquecer problemas tan importantes como a vida de outras persoas. Para iso, pon na tua vida un amigo xitano. 100% recomendable! Aprende a comer con palitos. Para qué? Para traballar coa psicomotricidade. Para iso, pon un amigo chino na tua vida. 100% recomendable. Preguntaremos como facer para ser como Obama. Nós coñecemos o segredo para ser como ele. Para iso temos unha gráfica. Bueno, quen di Obama, quen di Manolo Escobar, Juan y medio, quen África. Ben, segundo esta gráfica, a gráfica en sí non serve para nada. Só indica que cantos máis amigos de países ou culturas diferentes teñes, máis posibilidades de éxito terá. Pero nós imos máis aló. Nós sabemos o número concreto de amigos de Obama. Obama ten 17 amigos,
Nós sabemos, esta información é confidencial. Ben, deses 17 amigos, deses 17, 3 son africanos, amigos de toda a vida. 4 chinos. Bueno, esperada, xa debe comprobar. 6, por aí. Son a primeira potencia mundial. O idioma e tal, bueno, son boa xente. Logo somoslle 2. O resto de me divide entre 3 e sai nun amigo hebreo para ter algo de idea política. Porque por iso o español non lle serve. Era un chiste. Tamén fan falta 2 ou 3 alemáns, venezolanos, australianos, gitanos, senegaleses. Para, xa, deixa por aí. Ai, nena, esa cor rosada nas meixelas enteche divina. Gracias. A ti esa cor roxa faite moi nova, quitas os anos de riba. Igual que a ti, es perfecta, unha armonía de cores. Oi, moitas gracias, que logada me sinto. A verdade é que, aínda que pertencemos á mesma especie de mazá, somos todas moi diferentes, verdade? Pois sí. Éche unha maravilla. Así tes máis onde elixir. Eu creo que chegaremos a facer unha sidra estupenda. Eu quizáis debería ir dar ao solarium, porque aínda estou algo verde. Que has de ir? Ti estás tola, isto é fai trapodecer. Logo, que fago? Non faz nada. Ti non tes o problema. Se os demais creen que estás verde para a sidra, que te metan con outras mazás máis maduras. Xa, é que a min gústame como estou agora, verdiña con coloretes. Pois claro, estás perfecta. Pois sí, son diferente, pero dou a vida esta árbore chea de mazás roxas. Ben, cambiade de tema. Eu digo-vos unha cousa. Probaba a sidra de boa gana. Si para poñerte como unha maraca. Xa non queres agora, pois como serías borracha? Ala, pois xa non a quero. Bebe a ti. E ti, María, como vas facer con ese demo de verme que tes dentro? Elle facer as cósegas, a ver se marcha dunha vez, pero éche teimudo. Si, despois valle dar sabor a sidra. Din que estes vermes lle dan o punto de alcohol que necesita a sidra. Hola, que tal? Como te chamas? Julio, é ti, Julio tamén. Sí, está ben. Que día máis bo está, verdad? Sí, é certo. A mí gustame moito o sol. Sí, a mí tamén. Odio o choio. Eu tamén odio as matemáticas. Sí, eu tamén. Son moi difíciles. Sobre todo as raíces cadradas. Non as dou entendido. Sí, eu tamén. As raíces cadradas son o peor. Bueno, marcho logo. Pois bueno. Ata logo. Sí, eu tamén. Ata logo. Ei, ben outra máis. Este vento acaba con todo. É fea como o debo. Mira que cores máis mortas. Mortos xa están. Sí, xa, pero aínda así. Tens razón. A verdade é que nós non pinta moito, porque mira que cores máis vivas temos. Somos unha sintonía de cores. Haberá que dicirlle que marche de aquí. Hola, acabo de chegar. O vento levoume con brusquidade. Ti ves que sexas a única? As demás tamén as levou. Tamén non sei de onde saíches, porque esas cores, rapaciña... Non pasa con as miñas cores, que son moi feas. E aquí todas temos unhas cores maravillosas. Sabemos falar ben e, bueno, moitas cousas máis. Pois mira, se non che gustan non me mires. O que pasa é que tes envexa, que che dera ter as miñas cores. Si, seguro, choro por non telas. Marcho, non me interesa follas como a vos.
E ti onde vas que me pases para churrar? Perdoa, foi un mal aterrizaxe. E onde ves? Ah, que nos dixo moi insólito. Deixadlo, non fará amigas con esa porra. Veño dali atrás, que había ali unhas compañeras molestas coa miña presencia. Anda, que non fastidien, que máis dá que conteñas se sabes contar os chistes de ver. Mira como se ríen, que ben están pasando. Deixas, nin chistes saben contar. Iso. Nós sí, vamos contar un. Por que non cacharon un igual? Porque está debaixo de Paraguai. Ja, que bueno. A cor de pel sempre é o de menos. Xa, a min dame igual. O que digan porque teño unhas cores preciosas. Claro. É sei contar chistes e moitas cousas máis. Se ao final son elas as que teñen o problema por creer que es menos que elas. Contamos un chiste. Sí. Que lle di un páxaro a outro? Pío! E dillo o outro. Pois fai o que queiras. Ja, que bo, que maravilla. Mira por mandar a parar agora quedamos sen chistes vos. Vamos dormir porque... Xa sabedes, as diferencias entre persoas son positivas. A discriminación e o racismo Acabamos perxudicando e impídennos coñecer novas persoas, xogos diferentes e divertidos. comidas raras pero sabrosas.